Bueno, igual, vamos allá. Vale, venga, chao, chao. Vale, vale, ok, paramos. Cousillas, adestrador Adrián Dubra, segundo adestrador Brais Puñal e oficiais Manuel Anxo Pardillas e Pablo Periscal. Dirixirán o encontro os asturianos Daniel Álvarez Vijande e Luis Medio Fernández do Colexio Asturiano. Cronometradores Francisco Camiño Pérez e Leticia Álvarez Campos. ¡Vamos, Siria! Boas tardes, benvidos un sábado máis nesta 25ª xornada do Grupo A da Primeira Estatal. O Vira de Noia, o streaming do Calvo Siria. O Caloxe está patrocinado por Excavaciones e Obras Candal. No día de hoxe, o Calvo Siria enfrontarase aos canarios do Balonmán Tejina La Laguna. Por parte do conxunto Carballés formarán Antonio Mato, Fari, Gabriel Castiñeiras, Fran Rey, Dani Mayo, Chimpo, Diego Vega, Diego Antelo, Alex Gómez, Jorge Bouzas, Iago Gómez, Mario Cancela, David García Pichel, Adrián Losón e Edu Cousillas. Por parte dos visitantes formarán Alexis García, Adrián González, Christopher Marrero, Carlos Javier Penín, Amit Nanguani, Guillermo Navarro, Aarón González, Wilson Estebao, José Antonio Rubio, Lionel Chinea, Welton Guillerme Caula e Gonzalo Arenas. Un día máis, aquí está connosco Pablo Iglesias. Que tal, Pablo, como estamos? Aquí, un partido máis. Bueno, vai iniciar este partido trampa para o Calvo Siria, porque xa aos carballeses lle custou gañar en terras canarias. É un equipo que está pelexando por algo moi importante como é a permanencia. Sí, aparte a maiores tuveron incorporacións de varios xogadores, non hai que ter ninguna relaxación, afrontar o partido como que é un partido para seguir arriba no primeiro posto, punto máis para acercarnos ao título, pero sobre todo para acercarnos á fase que está tan cerquiño. É un encontro que conta o Siria con baixas importantes, capitán Manu Méndez, Juan Carlos Rodríguez, a vida de Ramón e Aaron. Sí, baixas importantes de Manu e Juan, sobre todo porque son xogadores da primeira línea, xogadores que aparte a maioría de atacar defenden, e vai non notar dúbra, vamos necesitar máis aportación de como pode ser Alex Gómez, Gabriel tamén en defensa, como vemos que está saindo, ten que vai facer esas provas duras, como por exemplo ahora con Fari no avanzado, que lle saliu moi ben a semana pasada
contra o legendario. Bueno, adiantouse agora o Calvo Xiria con ese gol de Chimpo, con un pouquiño de fortuna logo de que tocase un rival e despistase a Lionel. A ver que tipo de partido plantexa tamén o conxunto visitante. O visitante, porque fixando no campamento, ven con poucos efectivos de campo, ven con 8 xogadores de pista, mas que chama a atención é que ven con 3 porteiros. Pero de pista só vai ter 2 anos, hai outro xogador, pero non que enciu, e daquela non quero que xogue, daquela a ver como son 60 minutos para todos eses xogadores. Antes sí que non aparece nin nata o xogador que, como ben distí, ao fin e ao cabo, sí que aparece Welton Guillermo. Sí, o fixeime non que enciu, non creo que xogue nada. Agora vemos 7 metros, que será Jan González o encargado de facer o lanzamento, bate a Antonio Mata e empate a 1 cando se van cumprir 2 minutos de encontro e se saltan a pista os Chimpo e Adrián Losón para tratar de poñer de novo por diante aos seus no marcador. Vemos con moita tranquilidade o Xiria, sin tanta presa. Segundo ataque. El primeiro son ataques para ver como defenden, como presionan os defensores, e despois mirar o tal e pois apretar e atacar rápido. Hasta que aparece o cañoneiro que armete para dentro. Sí, chegou con suficiente distancia, non hubo saída a chocar, xa ten facilidade para lanzar, e se lle deixen pois moito máis. Seguimos por diante a ver si nos ativamos en defensa e podemos retirar algún balón e correr, que é o que nos gusta facer. Bueno, por o momento igualdade máxima. Os ataques foron contados como goles, uns como outros. E vemos xa atacando o Balonmán Tejina. O balón agora era Amin Nangwani, fai a parada Antonio. E xa sae a correr o Calvo Xiria como nos ten acostumados. A finta agora de David, que ven o fixo David. Non se lle pode deixar esa distancia, sin un pequeno contacto ten moitísima facilidade para lanzar e anotar. Boa xogada antes de Tejina, que encontrou o xogador José Antonio Pivote, pero gran parada de Antonio para que seguro que o vai agradecer para empezar así atinado e esperemos que continue así todo o partido. Sí, importante para enchufarse no encontro, a verdade. Ainda que sabemos que a portería do Calvo Xiria está moi ben cuberta con eses dos grandes porteros nos que conta o equipo. Si non é un é o outro, últimamente está ya máis xogando 9 minutos, pero Antonio é moi fiable e estou seguro que hoxe vai nos facer ben, porque tanto necesita él como necesita o equipo. Bueno, ahora o golpe franco a prol dos visitantes. Aí vemos a Amin Nangwani, que fintaba co lanzamento. Temos moita rotación de posicións entre os xogadores canarios, pero quizáis pouca precisión. É chamativo que están xogando con un zurdo de lateral esquerdo. Porque mira que é raro ver eso, pero están xogando con un zurdo dos poucos efectivos que ten. A Diego Vega. Deixa... Acabou entrando. Pero gol, é que tanto necesitaba tamén Dieguiño este gol. Fan falta goles importantes dos extremos. É importante. Se os extremos anotan, se vai facer que a defensa non cerre tanto na súa e podemos nos aproveitar a primeira línea que se xoga daquela importancia de Diego. Bueno, cúmplense os primeiros 5 minutos do encontro. O Calvo Xiria vence por 4 o Balonmán Tejina, que xoga agora xa un novo ataque e perde un novo balón. E Adrián Dubra, que lle pide intensidade ao seu, saca rápido Pari para Diego Vega. Ben replegado agora por parte dos visitantes, Pablo. Sí, lógicamente, como dixen antes, son de pista, que xa é o asina deste Xiria, pero sobre todo por eso, si están con algo, que se cansan, replegaron ben, non pasa nada, calma, facer un ataque novo, con calma, mandado por Chimpo, e a ver se podemos seguir agora. Aí vendo xa o conxunto local. Diego Vega dentro do extremo, move para David García Pichel, agora xoga con Pari, escapa, se lle o balón, a intención era boa, que entraba Pari,
había superioridade deste lado, pero foi un pouquinho adiantado a pasa non puido encontrar taller de Fari. Pero foi unha boa acción, pena ese último paso. máis 3 arriba, o Calvo Siria, xoga xa Marrero, escapase de novo o balón, canta imprecisión está a ter o equipo visitante. Ora xoga rápido xa Antonio para Diego Vega, que intenta acción individual, boa parada agora de Lionel Chinea. Quizás se aventurou demasiado Diego nesta acción. Non foi mala acción, a verdade que atacou, saiu ao punto forte, a verdade que non todo de contacto, pero bueno, puido avanzar ben, pero bueno, boa parada de Lionel, foi unha pena. Pero hai que seguir correndo, non parar, temos que manter esos contraataques, están tendo temos que penalizar esas contraataques. Boa acción defensiva agora de Jorge Bouzas, neutralizando aí a Christopher Marrero, que pintaba con lanzamento, leva un golpe agora nese choque con Fran Rey, e vemos a Christopher amagando de novo, toda con Amin Nangwani, hai aviso de pasivo para os visitantes e golpe franco para os dos canarios. Foi moi cansado por parte de Tejina, con moito golpe, E 2 minutos. non. Ou pide calma, non, pide calma. Non, mas non estaba quen era o que tiña o balón, porque estaba avisando a Gabriel. Sí, O que fixo co golpe era foi Fran. Fran. Aí vemos a Mit, aviso de pasivo. Boa defensa agora de Fran Rey. O que dis ti, Pablo, a verdade é que quizás ataques demasiado lentos que están perjudicando moito. Moito encarar un contra un, e Siria é forte. Vemos agora intentan o lanzamento nas capas elle. Fran. Agora hai aviso de pasivo. Fari que se xoga para Diego, que se vai plantar ante Nionel. E agora non perdoa Diego. E fai o 5-1 cando se cumpren 8 minutos desta primeira metade e hai tempo morto por parte dos canarios. Sí, tempo morto, porque salvo o primer ataque que sí que intentaron anotar unha bola a raíz dun penalti, os ataques xa para Antonio, o resto dos ataques foron con perdas de balón, de pase, como creo que pitou dobles ou pasou agora. Moi defensivo, se estaba aí Fran a concentrarse e xogar, tan incómodos, vale, que tamén están buscando ese un contra un, e aí encontrámonos cómodos. Non sei o que poden aguantar ese tipo de xogo a pelear, pero bueno, temos que seguir, non hai ninguna amonestación, están permitindo ese contacto, vale, que tamén son un contacto de frente, moi ben, que esperemos que seguir con ese nivel, porque seguramente nos dé moitas opcións de contraataque, como foi este último gol de Almeida. Bueno, estamos vendo un Calvo Siria moi seguro de si mesmo, e que les está permitindo tener cada vez máis vantaxe. Sí, está sin contando Covid en defensa, está recuperando o balón, se está correndo, que é o que lle gusta. Temos que seguir con ese nivel, está moi ben Fari nese avanzado, que se serán ese choque, están indo a buscalo, e aí o Tejina busca outras solucións ou vai muito complicado poder anotar con ese tipo de xogo. E a ver tamén como xestiona esa falta de efectivos ao longo do partido, como o Siria os castigue físicamente, que é o que vai a intentar, lógicamente. No banquillo tantos cambios para xogadores de campo como para o propio porteiro. Correcto. Si corremos e xogamos rápido, vai se facer un pouco largo, a esa maiores o remate de ao choque nos seus ataques, porque iso pouco a pouco vai xa ao final estamos na situación na que estamos clasificatoriamente, hai que pensar máis no futuro, ten que seguir desde entrenamento, de probar cousas, non hai que relaxar, non queremos marchar con malas sensacións, vale, moi ben estes 10 minutos, pero o importante é ganar, lógicamente, como están sendo estes 10 minutos. Non hai tanto tempo que vivimos un partido así, Pablo. Sí, exacto. Hai tanto tempo que moi boa sensación na primeira metade e na segunda pois o equipo como se foi. Que vean agora a acción colectiva que finaliza Diego Vega. Moi boa fijación de David, ten esa capacidade de saltar como para lanzar, fixe moi ben, ten a capacidade de soltar o balón e boa continuidade de estar para Diego, que
que anota con bastante ángulo e gran gol. Está cogiendo confianza Diego Vega, a canto nos alegramos por él porque últimamente non estaba a ter esa sorte que a veces se necesita. A veces son rachas, verdad que estás deseando pues eso, ter un bo partido, anotar, poder marchar con boas sensacións. Bo repliegue de Cristo. Estamos aí moi ben a esos lanzamentos, ahora lanza o Wilson con esa colaboración de Fran, boa parada de Antonio. Unha pena ese contraataque, pero non pasa nada, temos que seguir con ese nivel. E que parada acaba de facer Antonio abaixo, difícil ese balón, a correr xa o Calvo Xiria, move David con Gabriel. Gabriel que tira, o gol de Gabriel, 9-2. Minuto 12. Lanzado antes, pero capaz de igual de acabar sacando o brazo e anotar. Muy pouco nivel defensivo por parte de Tejina, non hai contacto intenso hai xogadores no estilo que teñen capacidade, a pesar dese pequeno contacto, soltar o brazo. Necesitan subir ese nivel, os ataques acaben con un lanzamento claro. Novo ataque, ahora señalan pasos. Antonio que xoga xa en longo para Jorge, plantas ante Lionel e adentro Jorge. 10-2. Ou cambia moito o partido ou Tejina vai a sufrir de lo lindo, non que queda. Sí, no, pero a ver, me sorprende esa actitud de Santeno. Os árbitros están deixando contacto que non van picar o golpe por un simple toque. Se leva varias pérdidas porque pensando que van picar o golpe e non van picar en casos e non creo que non foron agora Fran esa saída. Está un gran nivel Fran hoxe, bueno, se leva gran parte da tempada. Na tempada pasada como esta clave a defensa de Fran na central. Arriba agora o lanzamento de Christopher Marrero, novo erro. Que pase de... Ai, que pena. Que pase espectacular agora de David, que bueno, bateulle na perna a Diego Vega. Non me recibiu de primeiras, caiu o balón e doulle no pé, que foi o que sinalaron os colexiados. A ver se non temos esas perdas nesas contraataques de primeira oleada, aunque bueno, un contraataque claro, unha pena desa recepción de Diego. Pues, igual somos repetitivos, Pablo, pero os ataques dos visitantes están a ser moi estáticos, pouco. No momento, bueno, sí, hai que sorte. Agora foi aí con un poquinho de rebote, sorte, pero o gol de Christopher. Ahora o gol de Gabriel, vaya golazo, vaya lanzamento. Soy un tío que mucho va con él, ten que lanzar máis, ten un buen lanzamento. Tampouco necesita chegar a 7 ou 8 metros, ten un lanzamento de sobre desde 9, porque necesita confianza e vai aportar moito con ese lanzamento de fora, Gabriel. Vamos aí a Fari tamén moi atento, facendo un gran despliegue, non? Aí nese avanzado. Sí, que tampouco está podendo traballar moito, porque xa digo, o seu... Ai, que pena. O seu ataque estaba sendo moi lento, esperando sí. Apenas atacan, mandan un desdoblamento e despois, como antes, xogaron un dos cuadros co pivote, ca mala sorte de que ao cortar o balón chegou ao outro xogador desdoblado. Pero moi lento o ataque, xa teñen que avisar de pasivo, porque non están tendo o balón, non chegan os extremos. Agora o balón ao pivote, Adrián González, o gol. Lo xuxo aí un pouco Fran. Non estaba ben posicionado, antes de agarralo decidiu deixalo. E vemos a David, o gol de David. Creo que distí, como non lle vayas a chocar. Sí, ahora quizás un pequeno, salir un pouco máis, pero sí, ten un suficiente lanzamento. Van 15 minutos, se non chega a ser por esas perdas de contraataque, levaríamos a gol por minuto. Teñen que impoñer algo máis de ritmo Tejino, senón este partido vai ser moi largo para ambos. Sí, incluso para os que estamos desde fora. Claro, ao final non... E vemos
Vemos agora o balón ao extremo. Agora sí logran por primeira vez Sí, conectar xogaron con ben. Guillermo Navarro. Aí Diego creo que se equivocou, basculou demasiado e que deixou ese pase ao extremo para que anotara Guillermo. Quinto gol por o equipo, pero bueno. Pero bueno, 5 goles en 16 minutos tamén di moito do bagaxe ofensivo que está a ter o... E tampouco é que fora, se digo, foron máis perdas de balón, que mellor que si, van a que tuvo dúas temporadas, pero foi moita recuperación de balón ou perdas do equipo visitante. A verdad que están poniendo moi doado de momento. Vemos a Fari xogando rápido con David. David para Chimpo, abre para o extremo para Jorge. Típica vaselina de Jorge, que fai o 13-5. Agora parece que queren correr un poquinho máis os canarios, pero recupera David, cae golpe franco. Xoga xa o conxunto visitante. Parecía que ahora querían correr un pelín máis, pero... Sí, le está replegando ben. Correcto. Ter xa de sempre teres unha plantilla tan amplia, ter tantos cambios, favorece ese tipo de xogo. Que acción máis fea, pide perdón José Antonio Rubio, 2 minutos que non ofrecen lugar a dúbida. O propio xogador pediu perdón. E se xa estaban sufrindo en igualdade. Sí, porque quizás José Antonio sea dos xogadores un pouco máis incisivos no que vai do partido, e o mellor van a hora que como xogamos esta superioridade. Move xa Chimpo con Fari. Pelando agora o Calvo Xiria, sae mirando o sonde do pivote, move con Fari para... Tiene que soltar antes. O balón agora para Adrián Lozón. E o gol nesa posición. O pase de Diego salvou moi ben a Lozón no pivote. Antes o mellor Fari tiña que haber soltado un pouco máis, al final xa estaba ganada. E apareció Lozón onde máis lle gusta para facer ese gol do partido para él. Importante que aparecen os pivotes, xa que si xogamos con eles vamos a generar máis xogo para o resto do equipo. Bueno, antes do encontro prometiu 2 goles, un só fixo. Sí. E agora a parada de Antonio ante Adrián González, opción de poñerse máis 10. Aí está Fari para poñelo máis 10 no marcador. 15-5. Isto está a ser unha pisonadora, Pablo. Sí, non sei se no anterior ataque pudo haber penalti sobre Adrián, porque quedou protestando. Xa fixo que o contraataque xa éramos un máis, así dos máis. Importante seguir anotando, non ter perdas de balón, seguir aumentando esa ventaxa. Aí vemos moi impreciso o equipo visitante. Xoga Wilson de novo. Ataque curioso cando menos, Pablo. Todos acaban gol. Hai aviso de pasivo, rouba Fari. Fari que parece Michael Jordan nos seus mellores tempos, e a parada de Lionel. Parecía que non daba posicionándose ben, non pude controlar ese bote, ao final se iba pensando máis no bote que levaba, e ao final acabou detendo o Lionel, pero non pasa nada. Bueno, recupera xa o home excluído o balón Mantequina. Fari que lle está custando recuperar logo desa carreira en solitario. Atacar en primeira línea e despois defender avanzado 20 minutos, tal con o ritmo que ten o Xiria, acaba cansando, pero seguramente o mellor tome cambio e decida cambiar dura. E aparece de novo Antonio, esta vez ante Guillermo Navarro, para manter esa vantaxe de 10 goles para os locais. Move Gabriel con Fari, que ben o fixo Fari agora. E que paradón agora de Lionel. Boa parada, pero bueno, moi boa xogada de David, que fijou a 2, supo continuar Gabriel, e Gabriel pa Fari, que non puido anotar, pero moi boa xogada iniciada nesta segunda oleada por parte do Calvo Xiria.
Move xa o conxunto visitante. Un novo erro, nova perda. Antonio que xa xoga con Gabriel. Hacer cambios, Dubra, rotación, centrales. Bueno, los hombres siempre se está rotando. Gabriel no extremo. Está probando aí a Gabriel nese extremo esquerdo desde que deu da lesión, a ver como se desempeña aí. Vemos a Alex movendo con David para Chimpo Camaga fai a finta e o gol de Chimpo. Non se pode deixar así, tan fácil. Coa súa capacidade de salto, ten a capacidade de observar, de votar. O segundo tempo morto, normal, lógico, son 11 goles de vantaxe. Quizás o mellor é máis para que recuperen un pouco, xa que non fixo ningún cambio. Vai ser facer largo, este partido. A ver, é complicado xa de por sí xogar cunha rotación tan escasa como a que teñen, para canto máis que faça unha viaxe Canarias, non sei como Galicia. foi a súa viaxe, lógico, entendo que viaxaron hoxe. Está claro que ten unha rotación baixa, pero que non fixo rotación, ten 2 cambios, pero os 2 cambios non entraron. Daquela No, a verdade é que tanto estes 20 minutos pues estánse notando. Tanto Aarón como Carlos Javier non entraron á pista, están xogando os mesmos. E se xa é complicado de por sí, pois se non faz rotacións as poucas que tes, pois este é moito máis complicado. Pois vas tamén vendo o marcador, que se che van escapando, e mentalmente xa te vas vindo abaixo a maiores do cansancio físico, tamén mentalmente o mellor desconectas por momentos do partido, non estás centrado. Bueno, vai ser reanudar o xogo xa no Vila de Noia. Xogará o Balonmán Tejina. A ver si este tempo morto que solicitaron fai efecto, ou ao contrario continúa o partido pola mesma dinámica. Move xa Christopher Marrero con Amit Nangwani. José Antonio Rubio con Amit. Christopher intenta a guerra polo seu lado, ben defendido aí por Alex. É que, faise moi raro ver un zurdo nese lateral esquerdo. Estamos acostumbrados a ver a diestros no outro lado, pero zurdos aí, pois non. Ahora hai 7 metros. Foise ben de Fran nesa finta de brazo. Como dixen antes, que non é o que está aí creando un pouco máis de peligro por parte de Tejina. Vemos a Adrián de novo, que anota, fai o seu segundo gol dentro dos 7 metros. Creo que leva 3 dos goles do seu equipo. 16-6 no marcador, cando restan 7 minutos e medio para a conclusión desta primeira metade. Igual as baixas, Pablo, condiciona o que diste do lateral zurdo no lado zurdo. Agora o cambio defensivo, ahora fan como unha 3-2-1, con máis salida sobre a primeira línea. Vamos ter que ter un poquinho máis de mobilidade de balón, para poder non nos van a deixar mover con facilidades o balón como fixamos hasta agora. Daquela hai que ver un pouco máis de movimento dos xogadores. Agora hai golpe franco. É o adestrador canario que non lle gusta nin o máis mínimo que está a ver. Ahora o gol de José Antonio Rubio. É o único que estaba generando algo de xogo. Vemos a David xogando con Alex, a perda de Alex, recupera Christopher. Pero recuperou, pedíanlle para dar e dixo, está cansado. Xa recuperou o balón, xa menos mal. Ou moito cambio isto, ou pinta moi mal para os visitantes. Pero bueno, dixemos non hai que reembaixarnos, temos que seguir ao noso. No, sen dúbida, pero xa sí, son as 9 ahora mismo.
últimamente ahora están... Ahora 2 minutos para Alex. Bueno, A do juvenil, como non sí. sei. No, creo que antes unha acción máis forte, por así decir, nunha finta que lle fixeron a Fran, que esta de Alex. No contacto por diante, pues, non apenas non sacaron unha tarxeta amarilla, porque non a sacar, neste caso que non pasaría nada. Agora hai golpe franco. Si houve un cartón amarelo no, ao principio de Sí. todo, sí. Pero, bueno, teñen 3, poden sacar, vale Por que aí. sí, está chegando o descanso, pero non pasa nada por sacar cartón. Hai 7 metros, Adrián González que non perdoa. Bueno, recurta diferenzas agora. Sí, O estamos Tejina. un menos. Supoño que sí, que quitará a Antonio. No, non o quita. Vamos a xogar con 5. Creo que é unha das poucas veces que Adrián Dubra non arrisca. É tamén outra maneira de entrenar, non sempre hai que sair con sin porteiro. Tejina vai sobre unha mixta sobre David. Ten que haber un poquinho máis de movimento. Logo entre a primeira línea, despois logo Gabriel, agora volve. Que ben Fari. Oi que ben Fari. Pero Pavata en 3 ocasións e 20 gols. Pero moi ben xogado e generouse unha superioridade estando un menos no lado esquerdo, moi boa circulación de balón. Recordamos que está en superioridade o balonmán Tejina. Intentaba ese 2 minutos a Gabriel. Eu dende aquí non podo dicir se é ou non é, pero parece moi dubidoso. Sorprendidos, non sei se ten unha finda, non? Pero se marcas ese nivel acaba un pouco xogando o partido. Xogará con 4 de pista o Siria. Non está sendo un partido de fortes contactos. Agora boa acción. Creo que na mellor acción que fixo o Tejina de partido estaba pisando. Dos máis. Eso é... Pero non... Por ataque largo somos 2 menos. E terá que atacar con 3, xa que, bueno, esa defensa Hay que individual. apoyar Diego. Doble defensa individual. Está sobre Fari. Rouba Wilson. A piques de roubar. Como lle Jorge gusta, nunha das del. desde el de ir ao bote. E agora que se recupera Me interesa un dos as perdas. homes. É preferible pois atacar largo, que nos levanten a man e non arriesgar esos pasos, xa que poden dar contraataques claros para o equipo visitante. Que vean o fixo José Antonio. Sen dúbida o mellor xogador dos Canarios ata o momento. Non definiu ben, eso sí, intentou unha vaselina, pero non, quedoulle por riba do longueiro. Seguen os Canarios con esa mixta sobre David. Parece que David non vai xogar máis. Non, creo que a mí está por a superioridade. Non sei se despois van a seguir, pero creo que é moi debido a estar un menos nós que porque vai a facer o resto do partido. Diego que xoga con Chimpo, lanzamento de Chimpo. Vais arriba. Xoga agora José Antonio. O balón de Wilson, boa defensa agora de David. Temos que aguantar, vamos a recuperar ahora o xogador excluído. Vamos a Christopher xogando. Entra Alex xa. Estamos todos. E volvemos ese 5-1. Igualdade. Xa hai igualdade na pista. Agora o Tejina e a Amit Nanguani movendo con José Antonio Rubio. De novo Amit para José Antonio. Bueno, boa traballo agora de Fran e Fari. Non hai sitio para ir. Está moi acertado o Fran nesas defensas, esos 1 contra 1. Ten que salir un poquinho Alex máis ao choque, non esperar tan 6-7 metros, ten que ir un poquinho máis para que no caso de que se lle vaya, porque tiene axuda por un lado de Diego, por outro lado de Fran. Hai aviso de pasivo. Aí vemos a Amit xogando con Adrián. Están encontrando o pivote con certa facilidade en Sí, moitas aí Fran ocasións. quizás
estaba máis pendiente de facerle axuda a Alex, despistou-se un pouco e tiveron a capacidade suficiente para soltar ese balón a pivote. Últimamente sí, é o que dis, están encontrando ese xogo con Adrián González. Adrián Dubra xa co cartón do tempo morto na man. O mellor agora non... Sí que vai pedir. Aí o vai a pedir. Tempo morto, agora solicitado por Adrián Dubra. Recortaron distancias no marcador, non estamos con ese nivel ofensivo como tuvemos os primeiros 15-20 minutos. A ver, seguramente prepara unha xogada, poder marcharnos a ver si un poquinho máis distanciados, pero bueno, te digo, tuveron un acercamento ahora eles, é verdad que están xogando, encontrando máis facilidade para lanzar a Antonio, a ver si subimos ese puntiño en defensa o que queda de minuto e máis a segunda parte. Bueno, pois tratará de irse 8 arriba o Calvo Chiria, seguro que esa era a premisa deste tempo morto. E a ver que pasa neste, casi con toda seguridade, último ataque polo menos do Calvo Chiria. Sale Mario no lateral esquerdo para este último minuto. E como ben dicía Pablo, entrou o xuvenil Mario Cancela a pista. A ver a pizarra de Dubra que nos depara. E vemos a Mario xogando xa con Jorge para Chimpo Camada con lanzamento, Mario, o gol de Mario, primer lanzamento, chegou e bicou o Santos. Sí, boa xogada, o desdoblamiento de Diego Vega, fixo que a fijación de Chimpo chegar a Mario a lanzar, é moi bo traballo de Losón aí nos 6 metros porque afundiu a defensa e non permitiu esa salida a chocar, e desde aí Mario con o lanzamento é importante para o Siria, a ver si podemos defender este ataque. O lanzamento agora da Mit, ten que sair un poquinho máis, restan 15 segundos. Rápido. Últimos 10 segundos desta primeira metade. Jorge, que parece que parecía que iba a xogar pola súa guerra. Agora sí, Jorge, o gol de Jorge, iráse 8 arriba o Siria, 18-10. Bueno, Pablo, como viste esta primeira metade? Mellor os primeiros minutos que estes últimos. Non vale moi ben estes dous ataques, pero viñemos de uns minutos de non estar moi acertado, pero en conxunto moi ben, porque un bon nivel defensivo, sobre todo esa zona central, con Fran, David, Jorge, e despois en ataque, xa digo, os primeiros 20 minutos mellor mobilidade, despois non tivemos moi acertados tanto no propio ataque como nos lanzamentos, e fixo que se acercara Regina no marcador un pouquiño. Bueno, pois voltamos nuns minutos con este directo, como ben dicíamos antes, patrocinado por Excavacións e Obras Candal, para a ver que pasa neses segundos 30 minutos nos que o Calvo Siria tratará de manter esa vantaxe e sobre todo esas sensacións. Bueno, vémonos en uns minutos. Donde no jugar, agarran
mano con Ose aquí o Calvo Siria.
retransmisión patrocinada por Excavaciones e Obras Candal. Segunda metade na que o Calvo Siria parte con 8 golos de vantaxe. 18-10. A ver como sae un Balonmán Tejina que non realizou un cambio nos primeiros 30 minutos. E a ver como xestiona ese físico. Comeza xa. Voy a sacar agora o Balonmán Tejina. Recordamos, 8 abaixo os canarios en Carballo, físicamente seguro que un poquinho mermados. E sorpréndenos Adrián Dula, Pablo, con Adrián Losón. Sí, sorprende aí de exterior dereito. Non sei quen vai atacar de extremo dereito, quen vai querer. Imagino para Dani Mayo. Sí, pero tamén... por esquerdo Gabriel, é verdade. E non me acostumbro a Gabriel de extremo. É verdade, que sí, que está Mario e Alex e entra Chimpo por Fran en ataque. Sí, xogará Dani Mayo de extremo dereito. Saca Mario a correr o equipo. Sigue. Move con Alex que xoga. Parecía que quería xogar, pero a parada de Lionel, fai o lanzamento de parada de Lionel. E agora o que busca correr é o Tejina, pero xa se frea. Sí, bo repliegue. Que boa defensa agora de Mario e Gabriel. Bueno, máis ben Mario estaba despistado. Tuvo atento Gabriel para poder... a facer esa axuda porque a Mario pillou algo por sorpresa. Vemos a Mit xoga. Ataque. Falta un ataque. Moi ben, Gabriel. Antonio que xa xoga con Mario. Collendo o balón xa, o juvenil aí. Sí, ten que subir el balón porque está Chimpo hasta que espera que entre por la lateral esquerdo, ten que subir el balón pola zona central e despois xa se coloca como vemos ahora no lateral. Agora, como ben dicía Pablo, Chimpo dirixindo o ataque con Mario. Xa con Chimpo sae al campo soltando un pivote. Intentaba ese pase interior Mario para Losón. Boa defensa de Guillermo. Agora Christopher que se lle escapa o balón. Non era mala idea antes de Mario, pero Guillermo anticipouse, pasou por diante a Losón e puido cortar ese pase que buscaba a Mario, a pivote que Adrián Losón. Jugando con Christopher Marrero, intenta el lanzamiento, Christopher vais arriba. Hay golpe franco. Le xoga xa a Adrián González, poñerá un balón en xogo. Wilson amagado con lanzamento por Christopher. 2 minutos. Bueno, é que ben o viu Pablo, 2 minutos. Sí, Fran, sí. Me refiero xa a Fran, te dou conta. Faltaba de Fran. Sí, quizás hubo un par delas que sí que se lle foi no fin de brazo, pero ahora foron claros, el mismo recoñeciu ese golpe. Agora a internada de Christopher. Ten que cerrar aí Mario, que den un pase máis, ao mellor pois ainda erran ese pase. Sempre intentar ese pase máis porque pode haber esa perda de balón ou mellor que tamén que tiren máis cerrados, canto máis cerrados, mellor. Vemos xa Chimpo saltando a pista. La queta de Adrián Losón. El propio Chimpo que está sufriendo unha mixta de Guillermo Navarro.
Si hoxe dobre non está xogando co tema de quitar o porteiro, neste caso Antonio. Eles cando suben a mixta sobre o David, no seu caso. Que boa reacción. Si lle sale eso a Mario, cae o pabellón abaixo. Boa reacción, sí, xa iba medio tastabillado, era creo que o único lanzamento que lle podía quedar. É moi ben Lionel, que reaccionou moi rápido, quitou ese balón sobre a línea. Estános a sorprender aí o noso protegido en acción defensiva. Home, cando xogaba en Udalín, el defendía, non é algo novo para él, non estamos acostumbrados a verlo aquí, pero en Udalín sí que defendía. Tamén foi hora circunstancial por tema de estar un menos. El Duque mandou a Dani ao exterior. Decide xogar sin pivote, sacou a Losón, entrou o Chimpo. A ver si recuperamos pronto a Fran. Vamos a Mario xa jugando con Alex Gómez, escapase ese balón a Alex. Van 5 minutos ainda, se non me equivoco, non anotamos. De feito el vai un 0-2 de parcial. A ver si pillamos un poquinho ese tono en ataque. Xa igualdade. Volvemos a esas sensacións boas que tiñamos ao principio do partido. É que non me acostumbro a ver a un fútbol de lateral esquerda, verdad, Pareceme moi raro. Incluso para Alex estaba o no segundo que xogue aí vai se fazer raro defender a un zurdo nesa zoa. Eu imagino que, bueno, que serán as circunstancias, non? Que mermaron ao equipo. Sí, pero está xogando con un diestro no central, daquela, home, supoño que podrá xogar de lateral esquerdo. De un zurdo no centro sí que estamos máis acostumbrados a velo. Sí. Pero bueno, non sei. Decisión deles, lógicamente, bueno, non están generando moito, é verdade, con ese zurdo aí, nese lateral. Aparte está José Antonio, que foi un dos que máis generaron peligro na primeira parte, está xogando aí. Non creo que este moi cómodo nesa posición. Saindo dentro extremo, buscando con Mario para Dani, Mario. Dani que se lle escapa o lanzamento. É o que ten tamén, que xoga un diestro no extremo dereito. Sí, non creo. Difícil. Non creo que este moi acostumbrado tampouco. Así que tuvemos extremos dereitos que eran diestros aquí, pero estaban máis acostumbrados. Dani, se non me equivoco, non está moi acostumbrado. Ai. Parada de Antonio, recheite, doble parada de Antonio. Importante parada, tanto para Antonio como para o equipo, porque se iban a acercar a 5, xa empezarían esas sensacións, ese murmullo así na cabeza que das dudas. Van máis de 7 minutos e ainda non anotamos. Necesitamos un gol para liberar esa presión que estamos tendo ahora para anotar. Será importante. Nos partidos entre comillas, que non me malinterpreten, fáciles. Sí, a ver, é lógico a veces a relaxación. Exacto. Pero é algo que temos que evitar, que non sea tan importante, pero sobre todo para que nos ven máis adiante. Non podemos perdonar, temos que estar. Agora que Adrián Losón estaba pisando. A mí xa estamos lonxe, pero a mí parecimos xa desde aquí. Sí. Creo que nin el mesmo protestou. No, xa baixou rapidamente. Quizá a mí si Alex lle dera un pouquiño antes o pase, pois está. Pero bueno, seguir. Moi ben, Gabriel, nese segundo hora, saindo a chocar. Insistente Christopher nese. Sí, todo o equipo está moito abusando dese 1 contra 1.
ese un parón que non lle está a dar froito. No, además, vou decir, ten que estar incómoda e raro, porque non é o seu sitio natural. Ahora Adrián, nova parada de Antonio Mato, que vaya golpe, lle acaba de dar. Aí vamos a Adrián Losón, o segundo gol, o prometido de Laura. Cumpre, este é dos que cumpre, o de Rally cumpre. Eu creo que o golpe ese que levou Mario casi podría ser castigado. Non me fixei moito. Si que vin, fixeime no pase, pero pois mirei como era o lanzamento de Losón, non vin o golpe. Recupera a diferencia de más 8 Carlos Siria. Segue insistindo nese un para un Christopher. Así vaise cansar. Pau, balón a madeira. Sí, lanzamento moi sorpresivo, que incluso Antonio pillou por sorpresa, pero por sorte foi ao Pau e recuperamos o balón. Con Carlos Siria xa espera un poquinho o tono da Sí, 2 goles, van 10 minutos, vamos 2-2 nesta segunda parte. A ver si... Vale, que tamén é unha primeira pois, línea algo rara, con Dani tamén no extremo dereito. E a mellor non están tan acostumbrados a xogar, si entrenar, pero xogar é outra cousa. Estamos tendo moitas perdas de balón. Campo ese esférico agora Gabriel. Por primeira vez no partido salta a pista Aaron González. Sí, pero foi máis ben por unha lesión torciu un tobillo creo que foi no anterior ataque de gol de Losón e pediu o cambio, daí o que fixeron o cambio, porque senón non creo que entrara, sinceramente, porque non fixo ningún cambio hasta ahora, salvo por un golpe. Agora o gol de José Antonio Rubio. Aí sí que é máis perigoso, nesta zona está cambio por lateral dereito, en esa trayectoria sí bastante amplia, pero foi capaz de sacar lanzamento e anotar. Aí sí que está sendo, vai ser máis peligroso, vai ser máis incisivo e hai que ter moito ollo a esas accións por parte do xogador. Jugando Mario con Chimpo, sale Dani desde el extremo, jugando para Chimpo, todavía que no encontra disparo, perdón. Agora era Chimpo que intentaba o lanzamento, bo pase de Lionel logo da parada. Pensaba que non pitaba. Sí, estaba pisando. Tardou. A correr xa o Carlos Siria. Aí vemos a Alex, o lanzamento de Alex, nova parada de Lionel. Que partido está a facer Lionel a pesar dos 20 goles, Sí, é que está mantendo algo dentro do cabo no partido o Tejina, Lionel. Sí que na primeira fase tuvo paradas, pero nesta segunda está moi acertado o porteiro de Tejina. Volvemos aos 6 goles de diferencia. A ver si necesitamos un golinho máis para volver esas sensacións boas. Que ben. Ben xogado entre Chimpo e Mario. Boa fixación, boa continuidade de balón. Así yo agradece tamén. Sí, sabe ben. Importante para sí, mas foi importante ser xogada porque permitiu a Chimpo lanzar con comodidade, sin oposición, gracias a esa fixación de Mario, esa continuidade de balón. É o que necesitamos, ese xogo rápido, movendo o balón, sin pausalo, sin bote, e aí vamos a conseguir grandes cousas. A ver se subimos ese puntiño que estamos amosando ahora e o mantemos. Bueno, golpe creo que houve. Tamén, o sea, está ben o de...
8, logo desa acción un tanto Para mí seguramente era golpe. Está ben o de tema de deixar que haxa contacto e teño o brazo libre, pero bueno, unha cousa é eso, outra é a acción esa, para min era golpe franco, claro. Xa, Antonio Rubio buscaba o balón interior. Que partidazo está a facer Fran hoxe. Sube. Alan Pé, Pues no pasaba a pivote a Adrián González. Mario. Balón para o extremo para Dani. A ver se lle arriba. Estas cousas son as que poden pasar, non? Cando Sí. o xoga Sí, que non sei o... non natural. Creo que vai salir Diego Vega para ese extremo nestes últimos 15 minutos. Sí, xa que bueno. Edu está na convocatoria, pero está tocado. Para un golpe forte agora. Non sei se foi o golpe no contrato ou na caída. Polo sonido está aquí o noso carón. E a mí o que me sonou foi a... Foi na caída. Para mí, volvo a decir, creo hasta que parecía que tamén era outra vez o golpe franco. Pero bueno. Non podo dicir nunha invengación cando o Francia estaba aquí o Guillermo. O golpe foi duro. Volve, ahora Dani está no extremo esquerdo, entrou Diego Vega no dereito. Tiña que intentar penetrar entre 1 e 2, ten boa finta, o punto forte. Quizás no lanzamento pois é máis factible que pois a parada do porteiro como así foi. E sorprendentemente hai cambio na portería visitante. Sí, a ver, viaxas, o meu quere tamén que xoven. É verdad que Carlos Javier Pacín está aquí, non sei se ten algún que outro problema, pero tamén é raro. Dani que se retarde desde todos erros anteriores. Como máis 9 arriba. Necesitamos defender, correr como fixamos agora, iso, anotar goles en primeira e en segunda oleada que sempre son importantes. Moi ben Fran, esta zona central moi intenso neses uns contra uns. A verdad que está facendo un gran partido. Bueno, no caso de ganar. Creo que lle teñen tomada a matrícula, pues, sí, pero al final a norma de reiteración non me sorprendería pisando. Iba a decir eu que Sube. no caso de gañar o Calvo Siria poñerase con máis 7, xa que Chapela Perdiu. ante Ingenio que ainda está aí peleando por meterse na fase con os resultados que se deron. Tamén está xogando Lanzarote en 6, antes iban ao descanso empatados, pero ampliamos esa gañando hoxe. gaña Lanzarote agora mesmo. Pero bueno, ao final o que importa é esa clasificación para a fase, despois xa miraremos para o tema de poder gañar a Liga, pero gañando hoxe son 7, a falta de 10 minutos. E seguir aumentando cuanto antes asegurar esa fase e despois, como referín a como dixen, o tema do título. A Madeira que evita o Diego Vega que recepcionou moi ben o balón, pero encontrouse co pavo da portería defendida agora por Gonzalo Arenas. O saque de contraataque en largo de Antonio, unha pena ese lanzamento
medio vaselina, medio liftado que non poida matar o Diego, pero bueno, ven ese contraataque. Pues o que dicías, Pablo, a verdade que o importante agora é certificar esa fase e logo xa se mira. Sí, o objetivo do principio era a fase, meterse na fase de ascenso. Eso é importante. Unha vez que aseguremos esa fase, despois, pois sí, lógicamente pelear polo título, que sempre é bonito ganar unha liga. Os 7 metros de Adrián que non perdoa. Leva 4 e 3 aí abaixo. A verdade que está moi seguro aí Adrián. No nivel Adrián está no nivel dun tal Pablo que cando viña aí na liña de 7 metros. Eu lanzaba máis ben ao outro lado, non ao que lanza Adrián. Ai, que pena. Non sei, o mellor que non sei se contaría con ese pase. Lo son. Pero moi boa acción de Alex. Nesa trayectoria larga, supo saltar para lanzar e supo pasar o Xerar ben que estaba só lo son, a pena que non recibir ese balón. Bueno, restan 10 minutos para a conclusión do encontro. Calvo sigue 23, Balomante Fina 15. Cando aparece Antonio de novo para deter moi largo. Guillermo, escápaselle o pase a Antonio. Era boa a intención, escapóselle por nada e ese pase que non foi quen de chegar Diego Vega. Me faltou moito, pero e aí temos o gol dos canarios. Saiu Diego Antelo para xogar seguramente por Chimpo no centro. A ver se é necesario que Diego eso pille esa confianza, necesita 10 minutos vos. Esperemos que teña esa confianza. Bueno, Pablo, aproveitando este receso con que teremos que mandar un saúdo ao noso fiel seguidor, o noso amigo Adrián, sí. Iván Andrade, que hoxe abandonounos. Hoxe abandonounos, xa non temos a quen criticar, a quen facerlle algún xesto, estaba rajando ahora mismo se nos está escoltando. Sí, un saúdo sempre con cariño, sempre nos metemos un poquinho con él con nós, pero sempre está aí para pagar un café. Sempre motivándonos. Sí, eso sempre. Bueno, a ver que parece que os canarios non teñen presa para seguir a pista. Estarán cansados porque para... E o rapaz que segue sentado na banqueta. Non sei se xa... Que vai vir a Carballo de paseo. A ver, un viaxe polos viaxes como está tendo Siria, está madrugando moito, é un viaxe longo, non sei se houve transbordo ou non, ao final ves aquí e xogas 60 minutos sin apenas cambio, tens que estar moi cansado. Porque ao final o Siria está correndo, eles tamén tampouco se quedan atrás cando poden, pois aproveitan para correr daquela, e sobre todo tamén o que dixen de ir a un contra un, eso acaba cansando. O mellor xogador do Tejina. Sí, exacto. Parece como se confiara un pouquiño, tiña boa acción de lanzamento, pero por desviouse o lanzamento polo lateral da portería. Bueno, en canto falamos de viaxes, non? Que son
pesados e tamén cabe destacar que o Calvo Siria xa acabou esas viaxes ás illas, algo que seguramente agradecerán a moito. Sí, ao final eso sábado moi cedo, faz a veces transbordo en Madrid, a veces chegas e nada, comes daquela maneira así rápido e chegas ao partido con poucas horas de descanso, si as tes. E claro, despois 60 minutos de xogar fanse pesados e non tes rotacións, tes que acabanse notando. Hai aviso de pasivo. Están pasivos, non se poden relaxar, hai que seguir, non sei cantos pasos lle quedan. Oi, que aquí que te sorprender aí, Adrián. Estaba pisando por pouquinho, pero estaba. Que ben. David, vaya parada de Gonzalo, para 7 metros. O primeiro, creo, se non me equivoco, do partido. Pues hasta, sí, creo que sí. Me manda dubra tirar a Diego, porque vai o capitán dos juveniles. é importante, a ver se non se pone nervioso. É sabio, sería por ser o primeiro gol. O gol de Diego. A vos sí que pillou. Un gol que vais a acordar, sempre subir co primeiro equipo é importante, pero ese primeiro gol vai soltar un poquinho os nervios, a presión. Colleu o balón, dixeron. Sí, no, bueno, pero xa non digo polo lanzamento de penalti, sino o mellor en ataque, pois o mellor estar un pouco máis cohibido, a ver se solta, porque é un xogador con calidad, que sabe que é central puro, que sabe xogar moi ben, necesita esa confianza, este gol seguramente lle dé. Outro produto, non, da factoría Siria, onde tantos volves a demostrar o traballo que se está facendo tan ben nas categorías bases do Siria, con todos os xogadores que xa debutaron este ano, con minutos importantes, como son os de Dani Mayo ou 7 metros, clarísimo. sí. Abre lugar a dúbida. Defensa, a xuga de Fran foi dentro da área. O cambio de lanzador, sorprendentemente. José Antonio Rubio, tamén rascoulle a orella aí, pídelle perdón. Sí, non lle faltou moito, para que ante o noso protegido Adrián Osón. Sí, botouse moi encima, non tuvo opción, cando se acabou de xirar encontrouse co porteiro, é verdad que non me quedaba moito sitio onde enlazar. Vale, para Diego Vega. Oh, que bon! Que pase. Diego Vega o maior asistente ese de Losón, segunda asistencia, pero que gran pase, salió en circulación, pase en bote, bastante alonxado, moi bonito o pase de Diego Vega a Losón. Unha das accións máis bonitas do encontro, sen dúbida. Xa o da primeira parte tamén foi moi bo pase, sorprendendo a todos igual que o de agora. A parada de Antonio Matos, que, bueno, o nivel que mostrou no día de hoxe foi espectacular. Non nos sorprende, pero tamén hai que darlle o seu. Sí, sacou balóns importantes, a doble parada desta tamén que hubo na segunda parte. Bueno, e que agora sí que o partido está máis que decidido. Sí, a verdade que foi a segunda parte están, por así decirlo, estamos empatando. Seguimos ca ventaxa de 8. Pero bueno, non son igual con boas sensacións, con momentos importantes de xogo. Sí, eu para mí, a ver, tamén hubo moitas rotacións,
xogadores, Mario tuvo bastantes minutos, Diego Antelo, Dani Maio xogando no extremo dereito. Hai que ver os condicionantes todos que houve. Que ben Diego. Partidazo está a facer Diego. Está tendo moi ben a continuidade de balón, soltando moi ben e xenerando lanzamentos para outros compañeiros. Bueno, a verdade é que falábamos antes, Pablo, dúbida o partido está a deixar mellores sensacións que o último. Sí, con outros que ao mellor pillábamos ventaxa na primeira parte e na segunda. El pase de David, a piques de coronar o seu partido, Diego. Sí. Gran pase de saque de banda de David. Unha pena ese lanzamento de Diego non poder anotar ese contraataque. Pasos. É o que non baixa a súa intensidade, é o que está aquí na banda. Claro, porque, a ver, vou dicir, sí, o partido decidido, pero volve a ver, hai máis cousas importantes, hai que mirar no futuro os partidos que quedan, esa posible fase que cada vez está máis cerca da derrota de Chapela. Non nos podemos relaxar, todo é importante, cada acción é importante, sobre todo para xente nova que está aprendendo e que non se pode relaxar. Gran partido de Fran nese contra nese contra un, non sei como que lle avisan, porque a verdade que é un choque de frente. Saltou a pista Carlos Javier por primeira vez no encontro. Vexelle bastante noviño, pero a verdade que para un minuto creo que lle podía haber dado un pouco máis. Sí, máis tarde como estaba perdido. Sí, Victoria clara, Pablo. Sí, xa desde o principio conseguimos esa vantaxe no marcador, que fomos un pouquinho montando, vale que sí, son 8 goles, nesta segunda parte, home, é probable que, bueno, ahora ganamos la de un, vamos a ganar de un, pero as sensacións foron boas, con moitos cambios, moitas novidades no equipo, por xogadores xogando fora de sitio. Pero as sensacións boas, 2 puntos, o obxectivo cada vez está máis cerca, importante vitoria. Antes de salir a lavadores. Sí, contra os colistas, pero boa vitoria. Sí, un pitar a golpe, outro 7 metros, al final decidiron que era. Con que se rematará este encontro, vamos. Agora Adrián, parada de Antonio. Xa se ríe Adrián González. Sí, que pareció que como quedara algo pegada. Finaliza o encontro, victoria do Calvo Siria. 2 puntiños máis. Xa queda menos, un partido menos. Os resultados se acompañaron, parece que sí que Lanzarote gañou, venciu, Chapela perdiu, 2 puntiños máis de diferencia sobre ese tercer clasificado. Que bonita esa deportividade que acabamos de ver, ese abrazo entre Adrián e... Sí, a ver, é un recurso máis, un lanzamento de vaselina, que sí que lle quedou un poquinho pegado, parece ser. Tamén Antonio reaccionou moi rápido para poder desviar ese balón. Bueno, despedimos esta conexión patrocinada por Excavacións e Obras Candal, e vémonos en 15 días no derbi, o Hogar. Sí, partido especial, o Hogar está pelexando por outras cousas, tuvo algún que outra incorporación, e vai ser especial, pode ser marcar moito esa victoria se gañamos outro a semana que ven Lavadores, pode ser a clasificación matemática para o mellor para a fase xa, ou incluso para ganar a propia liga.
Pois é dito, Pablo, vémonos en 15 días aquí no Villa de Noia nese derbi ante o Bar Coruña. Nada, encantado un día máis estar aquí contigo. Un placer, como sempre, estar aquí xunto a ti, David. Bueno, agarramos mañán no directo importantísimo do gol de Siria por esa Final Four, donde loitará ante o Lucense para entrar o dito nesa Final